De prados como este, no Alto do Cerredo en Navia, sae a carne suprema da marca O Sabor dos Ancares. A clave da súa calidade salta á vista. Unha crianza natural ao aire libre e o benestar dos animais dos que se encargan os seus criadores, que en moitos casos seguen a facer a transhumancia coas súas vacas percorrendo kilómetros por estes campos. Temos a maioría todo pois, por aí en libertad, pasando nos praos e incluso pastizados que fixemos nos montes. E por aí están a maioría pois, coas súas crías fora e os terneros maman nas súas nais pois, hasta 7 meses máis ou menos, ou algún incluso máis. 200 gandeiros asociados á cooperativa Carqueixa comercializan a través desta marca que se produce en case todos os concellos dos Ancares e que está a chegar ás mesas de media España. Os clientes principais están en Galicia, en Cataluña e en Madrid. E despois, bueno, sí que é verdad que se nota un aumento constante que está funcionando moi ben o boca a boca. Desde hai máis dun ano, a cooperativa está a apostar pola venda directa, sen intermediarios, obtendo un prezo máis xusto entre produtor e consumidor. Aforra o consumidor e tamén os produtores, pois, salenlle bastante mellor. Están por cada xanto ganando entre 100 e 200 euros máis que se fora polo mercado tradicional. Baixo o Sabor dos Ancares estánse a producir o ano 10.000 kilos, que se venden prácticamente a través da nova páxina web que a cooperativa vende por En Marcha. Ao principio comercializaban só lotes de 5 e 10 kilos, pero agora xa é posible mercar pezas individuais, desde chuletas ata filetes e hamburguesas. A verdade que estamos moi contentos, xa comercializamos o 20% da produción da cooperativa. A partir de dos 50 euros, o envío sae gratuito. Tardamos entre 3 e 10 días en servilo e chegalle nunha caixa como esta, un polispán, e chega envasado ao baleiro, onde xa preparado para consumir, non? Do campo á mesa, cun clic, para desfrutar do sabor dos Ancares. Ten un sabor moi natural. E o que prova, pois gustalle moito máis pois, que os vadeiros, según dicen o que entende de carne, lle gusta. E contribuir ao crecemento dunha actividade económica e sostible que mantén vivo o noso rural.